Moi boas. Hoxe veredes titulares como este, que é de 2016, falando de que Escocia empeza o proceso para un segundo referendo. Eu vos pediría que forades prudentes. Por qué? Pois porque xa non é a primeira vez que o goberno escocés publica documentos para un segundo referendo e logo queda estancado, queda parado, e mesmo nin se sabe que pasou con ese anuncio. Eu vos recomendo que revisedes hemerotecas e que leades con atención os documentos que hoxe publica o goberno escocés, que sí, efectivamente, hai unha intención, sempre houbo, de celebrar un segundo referendo de independencia, pero o movemento proindependentista escocés está moi canso de falsas promesas, moi canso de falsos anuncios e moi cansos porque pensa que se perderon oportunidades de ouro para celebrar un segundo referendo de independencia. Moitos se preguntan que estiveron facendo durante estes anos, con todo o que pasou, con todo o que aconteceu. Algúns xustifican que foi polo tema da pandemia, pero a pandemia foi en 2020. Que pasou cas antiguas, cos anteriores mandatos? Vedes que falan de mandato, dun mandato para o referéndum. Non, non, hai máis de 3-4 mandatos ganados nas urnas. E evidentemente os proindependentistas, os escoceses, queren seguir puxando, queren unha data. E sin esa data non se pode dar o pistoletazo de saída tal e como falan hoxe en algúns medios de comunicación. Por suposto que teñen dereito a un segundo referendo, por suposto que queren e van conseguir a independencia, a cuestión é se este goberno escocés realmente vai cumplir as súas promesas e se vai levar adiante ese referendo e como. Esta tarde, a eso das 8, seguídeme en O Mundo de Pilar Aimara e vos contarei máis cousas sobre isto e sobre a miña última viaxe a Escocia nestes días atrás.